Ben, moi bo día a todas e todos. Grazas por estar aquí a acompañarnos un ano máis na celebración que dende a Universidade queremos facer do Día Internacional das Mulleres. Mudámoslo de data neste ano por ter coincidido no día de onte, domingo, e hoxe, un día despois, xuntámonos aquí en Fonseca para esta celebración. Eu agradezo moi especialmente que nos acompañe a alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín. Está tamén connosco a directora xeral de Promoción da Igualdade da Xunta de Galicia, María Quintiana Pérez, a que tamén lle agradezco moito que teña e que colabore con todo o que facemos dende a Universidade por este obxectivo. Está na mesa tamén a delegada do Reitor para a Igualdade, a profesora Sonia Esperanza Rodríguez Buente. Acompáñanos tamén, pois, Desiré Domínguez, que quixemos distinguir este ano o traballo do arquivo universitario e personalizando nela tamén a prol desta tarefa de ir sacando á luz o papel que teñen desenvolto as pioneiras que foron abrindo camiños na universidade. Grazas por ese traballo. Está a secretaria xeral, vicerreitoras, vicerreitores, valedor da comunidade universitaria. Saúdo tamén a membros candidatas ás eleccións que terán lugar no día de pasado mañán, e os seus equipos que nos acompañan, e a todos vostedes, grazas por estar aquí. Voulle dar a palabra en primeiro lugar á delegada do Reitor para a Igualdade, a profesora Sonia Esperanza Rodríguez Buente, que vai dar lectura ao manifesto elaborado pola Rede de Unidades de Igualdade de Xénero para a Excelencia Universitaria. Coa venia, señor Reitor. Con motivo do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres, e seguindo o lema proposto por Nacións Unidas este ano, dereitos, xustiza, acción, para todas as mulleres e nenas, as universidades asinantes reafirmamos o noso compromiso coa igualdade real e efectiva e coa defensa dos dereitos humanos das mulleres e nenas en todo o mundo. Este lema recórdanos que a igualdade non é un obxectivo abstracto, nin un logro consolidado. É unha tarefa permanente que exixe garantías xurídicas, vontade política e acción institucional sostida. Falar de dereitos é afirmar que as mulleres e as nenas deben poder exercer plenamente o seu dereito á educación, á participación, á autonomía económica, á saúde, á seguridade e a unha vida libre de violencia. E recoñecer que sen o exercicio efectivo destes dereitos non existe cidadanía plena nin democracia sólida. Falar de xustiza é recoñecer que as desigualdades persisten e que non lles afectan a todas as mulleres por igual. As fendas salariais, a segregación profesional, a precariedade, a sobrecarga de coidados e a violencia de xénero son manifestacións de desigualdade estrutural. A xustiza exixe identificar esas fendas, analizar as súas causas e corrixilas mediante políticas públicas e decisións institucionais responsables. Falar de acción implica avanzar máis alá dos compromisos formais. Supón implementar plans de igualdade, avaliar o seu impacto, dotalos de recursos e garantir a súa aplicación efectiva. Supón integrar a perspectiva de xénero na educación, a investigación e a xestión. Supón actuar con determinación fronte a calquera forma de discriminación. Como universidades, asumimos unha responsabilidade específica neste marco global. A nosa misión formativa e científica sitúanos nunha posición clave para promover o pensamento crítico, visibilizar as achegas das mulleres en todos os ámbitos do coñecemento e formar xeracións comprometidas cos dereitos humanos e a igualdade. Cando dicimos para todas as mulleres e nenas, reafirmamos un compromiso inclusivo, consciente de que as desigualdades se agravan cando se cruzan con outros factores como a orixe, a discapacidade, a orientación sexual, a identidade de xénero, a idade ou a situación socioeconómica. A igualdade debe ser interseccional e universal. Neste 8 de marzo, 9 de marzo, renovamos o noso compromiso cos dereitos, coa xustiza e coa acción, por todas as mulleres e as nenas. Moitas gracias.
Moitas grazas. Damos agora a palabra a María Quintiana Pérez, directora xeral de Promoción da Igualdade. Moi bons días a todas e a todos. Eu quero primeiro saudar a alcaldesa de Santiago de Compostela, tamén ao reitor da USC, a delegado do reitor para a Igualdade e a todo o público asistente hoxe aquí, equipo do reitorado, a profesorado, alumnado que estades hoxe aquí presentes. Quero facer, eu creo que hoxe en día importante por dos motivos. Primeiro, porque estamos na celebración e na conmemoración do 8M, pero segundo tamén porque é o último 8 de marzo que van a conmemorar este equipo que ten agora mesmo no reitorado a Universidade de Compostela. Eu quero, primeiro, dar un agradecemento ao reitor, na súa persoa, pois polo traballo, esforzo e o compromiso que sempre que manifestou en materia de igualdade, e tamén me ides a permitir que faga extensivo ese agradecemento á delegada, a Sonia, e a toda a Oficina de Igualdade de Xénero da Universidade de Compostela. Pois porque dende que coñecín a Sonia, dende que chegou, poucos meses despois de que chegase eu á Dirección Xeral, pois me amosou que viña a sumar, que viña a crear alianzas e avanzar. E a verdade, eu quero agradecerlle pois todo o traballo que fixo sempre e todo o apoio que nos brindou a Xunta de Galicia. Un traballo que, sobre todo, se viu reflexado nos datos do programa Galicia Investiga a Igualdade que lanzamos o ano pasado na Xunta de Galicia. É un programa que puxemos en marcha novo para tamén impulsar a perspectiva de xénero en todas as teses doutorais de todas as áreas do coñecemento. Agora mesmo estamos becando alumnado das 3 universidades galegas, pero a Universidade de Santiago de Compostela foi a universidade que máis solicitudes candidatou e tamén a universidade que máis persoas temos becando. Así que iso é grazas ao compromiso tamén da Universidade de Santiago de Compostela coa igualdade. Así que, sen máis, quero darvos as grazas e desexarvos todo o mellor nesta próxima etapa. A igualdade de xénero é un dereito irrenunciable e imprescindible para calquera sociedade democrática, para que calquera sociedade democrática avance unida. Esa é a frase coa que comezamos a declaración institucional da Xunta de Galicia por este 8 de marzo. Administracións públicas, e aquí estamos hoxe presentes dúas, o Concello de Santiago e a Xunta de Galicia, as institucións educativas, e aquí estamos na Casa da Universidade de Santiago de Compostela, o movimento asociativo, por suposto, pois toda a cidadanía é parte fundamental de todos os avances que temos acadado nas últimas décadas en materia de igualdade e, por suposto, tamén por tantos que nos quedan aínda por conseguir. Por suposto, os avances vémolos todas e todos os días, non? Tamén o veremos esta semana cando saibamos que por fin imos a ter unha primeira muller que se vai a converter na reitora dunha universidade de Galicia. Neste caso, pois, a Universidade de Santiago de Compostela vai volver a ser pioneira, como foi en moitísimos ámbitos. En esas primeiras veces, pois sempre hai unha dualidade. Por unha banda, pois somos conscientes de que efectivamente avanzamos, que as mulleres podemos tamén chegar aí, ao igual que a alcaldesa tamén foi a primeira muller en ser alcaldesa de Santiago de Compostela, pero tamén vemos que nun momento do século XXI que estamos falando de que somos unha sociedade moderna e os grandes avances tecnolóxicos e demais, que sexa no ano 2026 a primeira vez que imos a ter unha muller reitora, pois quere decir que temos que premer o acelerador en materia de igualdade aínda máis. Porque as mulleres precisamos ocupar espazos, e non por ocupar, senón porque tamén son nosos. Aínda que ás veces no noso interior e tamén por todo o exterior que nos impacta, pois pensemos que non. E o día no que a primeira muller reitora toma posesión do cargo, que estou segura que ocupará, ou así espero, pois todas as portadas dos principais medios de comunicación de Galicia, pois tamén ocupará un lugar destacado no Arquivo Histórico Universitario que dirixe Desiré Domínguez Payas. E que ela e todo o equipo agradezolle de verdade a mirada feminista que vos leva hoxe a ser recoñecidas con esta mención honorífica. De verdade, moitísimas grazas por todo o traballo, máis que merecido este recoñecemento.
As galegas e os galegos precisamos vivir nun lugar no que as oportunidades, no que as vidas e as carreiras profesionais estean atravesadas pola liberdade e tamén pola igualdade. E iso Galicia sempre o tivo presente. Unha Galicia na que as mulleres e as nenas teñan unhas administracións públicas que as acompañen, unhas leis que as protexan e unhas políticas públicas que somen na loita pola igualdade. E isto me refiro a todas as administracións públicas. Por iso mesmo, desde a Xunta de Galicia, este 8 de marzo lanzamos unha mensaxe clara. A plena igualdade de xénero é conseguir unha sociedade máis xusta, máis sostible e máis libre de todo tipo de violencias, sobre todo as violencias contra as mulleres e contra as nenas. Unha sociedade na que as rapazas elixan, sen barreiras nin nesgos, quen queren e como queren ser, na que as mulleres deixen de sufrir discriminacións polo mero feito de selo, que todas as familias sexan lugares seguros afostadas de calquera tipo de violencia de xénero, que o mundo digital no que tanto tempo pasa a mocidade sexa empregado desde o bo lugar, como aliado, coidando, para que, sobre todo, as máis vulnerables deixen de selo, que son as mulleres, as nenas e as persoas LGTBI. E, por suposto, que as mulleres acaden a visibilidade, os postos e os recoñecementos profesionais que lles corresponden, que nos corresponden. Para contribuir a esa visibilización das mulleres profesionais de todos os sectores, desde a Xunta de Galicia, os últimos meses puxemos en marcha unha plataforma que nace para convertirse na maior comunidade de profesionais de Galicia, que se chama Presentes, porque estamos presentes en todos os sectores. Unha comunidade que nace con máis de 2.000 profesionais de todos os sectores, apoiadas por máis de 100 entidades e institucións que nos axudaron a identificalas. É un proxecto feito con moitísimo cuidado e cunha mirada feminista e interseccional, porque creemos que así como se teñen que facer as cousas. Unha iniciativa destinada a eliminar as barreiras que aínda dificultan que as mulleres ocupen os espazos públicos e de recoñecemento. Mulleres profesionais de todos os sectores máis recoñecidas, máis premiadas, máis visibles, pero tamén, por suposto, que estean tamén as que aínda son menos recoñecidas e menos visibles, porque tamén elas merecen ocupar eses espazos públicos e privados. A Universidade sempre abriu camiño na produción de coñecemento crítico e tamén a promoción da igualdade. E a Universidade de Santiago de Compostela o reflexa moi ben. Estes son dous principios centrais do pensamento feminista. Ese pensamento axúdanos a cuestionar desigualdades e tamén a dar visibilidade ás voces históricamente silenciadas, unhas voces que tamén alzan a voz grazas ao Arquivo Histórico Universitario ao que hoxe premiamos, hoxe homenaxeamos e hoxe recoñecemos. Sen máis, moitísimas grazas por todo o compromiso que tendes todas as persoas que estades hoxe aquí presentes e, por suposto, todo o compromiso que nos leva demostrado a Universidade de Santiago de Compostela e que sei que así seguirá na vindeira etapa. Graciñas. Moitísimas grazas, María, por estar, por apoiar e tamén por esas verbas que agradecemos. Ten agora a palabra a alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín. Ben, pois moi bo día, reitor, directora xeral, delegada do reitor para a igualdade, membros da comunidade universitaria. A verdade é que máis unha vez para min é un prazer inmenso estar aquí neste día, 8 de marzo, que tanto a Universidade como o Concello celebramos o 9 de marzo. Nos hoxe tamén cun acto que aproveito a convidarvos a todo o mundo, con un recoñecemento importante a mulleres de Compostela, que vai ser no Teatro Principal ás 7 da tarde, onde imos recoñecer unha serie de mulleres e entre elas non podía faltar unha, tamén hai unha universitaria, neste caso María Loureiro, é unha das, son 10 premiadas, ainda que son 8, pero como unhas delas son un trío, neste caso as fillas bravas de Chévere, que son 3, ao final van ser 10 mulleres. Aproveito para convidarvos a ese acto e nese recoñecemento en que, por suposto, non podía faltar tamén o merecido premio á investigación, ao estudo, á docencia universitaria.
A verdade é que eu creo que probablemente coincidamos aquí, persoas moi diversas, moi distintas, en que hai tres preocupacións universais que son as máis importantes que temos hoxe, absolutamente todo o mundo. Unha primeira, un tema derivado da xeopolítica actual, de que está pasando, que está acontecendo, que pode pasar nos próximos tempos, e unha cuestión onde tamén está atravesado de maneira, polo menos indirecta, pola universidade, porque significa esas regras do dereito internacional, desde que punto até que punto se están facendo valer ou non están servindo para nada. Son cuestións que teñen que ver cos conflitos bélicos que nestes momentos eu creo que a todo o mundo nos poñen nunha situación absolutamente límite. Mais, sen ningunha dúbida, que tamén todas as persoas que estamos aquí, mesmo as que temos cargos institucionais e políticos, entendemos que aí podemos facer algo, pero pouco. Pero hai outros dous temas onde eu creo que a universidade, desde logo, ten moito que achegar, leva xa achegado moito, pero hai aínda que afondar neles, que son tamén preocupacións universais, preocupacións xerais para o conxunto da humanidade hoxe en día. Un deles, a emerxencia climática. Sen ningunha dúbida, ese é un gran reto, un gran desafío que pensábamos hai ben pouco tempo que era algo do futuro, que xa falaríamos del, dentro de 10, 20 anos, quizáis pensamos que as persoas que viñan detrás eran as que se tiñan que enfrontar a ele, e de repente aquí o temos, con esas vagas de calor terríveis, incendios, con todo o que significa as borrascas e o tipo de borrascas que temos que afrontar nestes momentos, e o que iso tamén temos que interiorizar de cuestións que teñan que ver mesmo con mudanza urbanística nas cidades, mudanzas no territorio de maneiras de vivir. Sobre todo o que ten que ver con sustentabilidade, a universidade leva traballando de maneira arreo para poder saber, poder decidir cales son os camiños polos que temos que ir, polos que temos que transitar para conseguir enfrontarnos a esa mudanza climática que xa está aquí. E hai outro, que non se vos oculta, a terceira cuestión, que é unha preocupación universal que deberá estar sempre aí petando na caluga a todo o mundo, é o feminismo e os dereitos das mulleres. Sen ningunha dúbida, unha das grandes revolucións, unha das grandes transformacións pendentes, sempre con esa igualdade real, con esa igualdade legal en moitos lugares, non en todo o mundo, pero con esa igualdade legal en algúns lugares que non ten como consecuencia directa a igualdade real. Porque, ben o sabemos, esa presenza masiva de mulleres na universidade, na base, en numerosas carreiras, pero logo conforme imos subindo no escalafón, como non se chega ao final, como tampouco se chegou até o de agora, a ter unha reitora. Algo que, como tamén acaba de comentar a directora xeral, non deixará de ser, cando sexa, un anacronismo histórico, como foi no seu momento ter alguén, unha muller, á fronte da alcaldía, algo que debera de ter acontecido hai bastante tempo, tanto na universidade como no propio Concello compostelán. O certo é que eu creo que o que máis nos ten que preocupar, porque logo agora dentro de cada un dos grandes temas, eu creo que dos tres temas máis relevantes que temos hoxe para falar, para investigar, para traballar desde todas as perspectivas, podemos facer subtemas. E, desde logo, no ámbito do feminismo e dos dereitos das mulleres, eu creo que tamén, igual coincidimos a inmensa maioría das persoas que estamos aquí presentes, que a gran subpreocupación é o negacionismo, o negacionismo desa realidade. Esa é unha cuestión, eu creo que central, e é unha cuestión en que a universidade é a que máis ten que falar, porque o negacionismo só se combate con coñecemento, o negacionismo só se combate con investigación, con educación, só se combate con abrir os arquivos, logo falaremos diso, só se combate con que a xente saiba a verdade, con datos. E, por iso, eu creo que é moi importante que nos próximos tempos, que nos próximos anos, realmente a universidade teña un papel fundamental, teña un papel moi avanzado para intentar poñer a realidade diante a todas esas persoas que queren negar o que significan a perspectiva de xénero, negar o que significa o que significou o avance a través desa perspectiva de xénero en todos estes anos. Así que, claro, eu creo que dentro dese coñecemento, desa investigación, desa
dese recurso da educación como elemento fundamental para que se saiba a verdade, dentro deles unha importancia fundamental son os arquivos. Por eso, de aí, eu quero felicitar ao Arquivo Histórico Universitario e, neste caso, a súa directora, Desiree Domínguez, por este recoñecemento. Todo o mundo podemos ver nos distintos ámbitos a importancia que ten abrir a chave e que saian á luz pública os arquivos que estaban ali. Vímolo recentemente co 23F, e iso que foi unha desclasificación parcial, non total, pero vímolo cando tivemos que recuperar o Pazo de Meirás, ou vímolo coas esculturas do mestre Mateo que hoxe volveron, están en Santiago de Compostela. Que importancia tivo a arquiveira municipal é algo que non se di moitas veces. Ás veces está a xente dicindo a importancia que tivo tal sentenza, tal persoa, tal historiador, e casi sempre se deixa, cuidado, que quen tirou a luz eses documentos e todo foi xustamente a arquiveira municipal facendo un traballo de anos de poder xustamente tirar á luz o que había detrás desa historia. Entón, eu creo que temos moito que agradecer a xente que, unha de dúas, non só faga máis accesíveis os arquivos, que se digitalicen, que estean para que todas as persoas investigadoras poidan acceder a eles, senón que mesmo dentro do propio arquivo o persoal que está á súa fronte diga, nós tamén queremos facer ese traballo, queremos contribuir tirando de aquí historias, relatos, persoas as que a inmensa maioría da sociedade non coñece, non sabe, non ten presente. Significa dotármonos de referentes, e ese é outro dos elementos non fundamentais do feminismo que temos que conseguir. Temos que dotármonos deses referentes, e eles serven para contar o relato de verdade, para facer un relato que sexa distinto, para visibilizar e deixarnos oír outros das cuestións importantes sempre en todo o movimento, en todo o activismo feminista. Por tanto, eu quero agradecerche a ti, xa Desiree persoalmente, e a todas as persoas vinculadas ao arquivo, esa idea fantástica de dicir nós tamén imos contribuir, nós tamén, nas palabras de Xoana Torres, nós tamén navegar por estes mares. E agradecerse tamén que ese propio arquivo histórico universitario tamén sexa onde se garda gran parte do arquivo municipal. É dicir, que o noso arquivo histórico municipal leva aí tamén décadas nas mellores mans posíveis, di sempre o noso secretario. Di que aí é realmente onde están magníficamente ben para que todo o mundo poida acceder a elas, pero ao mesmo tempo, iso, que sirvan para ensinarnos, para trasladarnos cuestións que son relevantes. Así que nesta liña a mí non me pode parecer máis apropiado, e por eso felicito tamén á Universidade que este premio que vai ao Arquivo Histórico Universitario. Sen coñecermos a historia nunca imos chegar a decidir onde queremos ir. Sen mirar para o pasado é imposible que definamos, que deseñemos un futuro de esperanza. Así que con esa idea, e a idea tamén de que é preciso que as mulleres teñan moi claros que os seus liderados, as maneiras que teñan de pasar polos distintos lugares, polos distintos espazos que ocupen, non sexan a perspectiva de querer un sitio, e querer que aquí non estea unha persoa nin outra, senón que o que queremos é estar aí, como dixo a poeta Ana Romaní, porque queremos outro lugar. Queremos un lugar distinto, un lugar diferente. Así que, nesa liña, xa digo, obrigadísima, creo que é un premio, un recoñecemento máis que merecido, e que, ademais, aproveito para pechar xa aí que no título do que logo nos contarás utilizaches moi ben unhas palabras que son fantásticas, que é o de tecer. Tecer a igualdade, e que nos leva, sin ninguna dúbida, a persoa que este ano dedicamos o Día das Letras Galegas, Begoña Camaño, que era unha muller de sororidade e de tecer sempre. Esa idea de ter que tecer a igualdade conxuntamente, e creo que é algo en que tamén nos, a través do diálogo, da educación, do debate, da argumentación, temos que saber tecer a igualdade para intentar que os obxectivos principais, fundamentais que temos diante, que son moitos e moi perigosos con ese negacionismo, que non nos faga que ás veces nos confundamos de quen son os adversarios e de cal é a liña que teñamos que levar. Así que, eu con iso vou xa rematar con dúas rapidamente cuestións. Primeira,
que todo o mundo lea Begoña Camaño, cando se fai un Día das Letras Galegas é para ler. Neste caso, ás veces a xente di, bueno, se lle damos o Día das Letras Galegas a Otero Pedrallo, ler todo Otero Pedrallo é complicado, diría aí o vicerreitor Ernesto tamén, diría máis complicado, pero ler a Begoña Camaño, por lo menos as súas novelas, é moito máis doado, porque infelizmente, pola idade tan temperá en que faleceu, pois ten dúas extraordinarias. Creo que para o feminismo galego Circe ou o Pracer do Azul é unha obra que debería de ser obrigatoria en todos os centros de ensino, e eu tamén vou facer, porque vexo que non todo o mundo a coñece, propaganda dela en todos os lugares onde estea. E creo que xustamente ten que ver bastante con isto dos arquivos, de desvendar, de contar o noso relato, de poder escribirnos a nosa propia historia, non? Con iso. E tamén quero acabar, creo que non pode ser de outra maneira, co agradecemento ao reitor por todo o traballo realizado e por toda a cooperación e colaboración que neste Concello pois sempre tivemos. Non sei se será o último acto en que estaremos, porque sempre pode quedar algunha cuestión en que aínda estea como reitor, máis polo sí ou polo non. Desde logo, eu persoalmente sempre tiven pois unha relación non só cordial, senón intentos de colaboración e de avanzar. Quizáis máis do que fomos capaces de chegar, pero a nosa vontade foi chegar o máis lonxe posible. Así que nesa liña, moitas grazas, Antonio, e feliz nova vida, que é unha nova vida por completo. E tamén o meu agradecemento a Sonia, como delegada do reitor para a igualdade, en que partillamos pois moitas cuestións relacionadas tamén con un ámbito de colaboración para distintas actividades. Tamén pois moita sorte tamén no futuro que temos por diante. Obrigadísima e moitísimos parabéns. Moitas grazas, alcaldesa, e grazas tamén por participar, por estar, por acompañarnos e por esas verbas. Tocan a mí momento de despedida. Teño a sensación de que me estou despedindo 2 ou 3 veces en cada sitio, pero quizás sexa mellor eso que non pecar e marcharse así, sin decir nada. Pero moitas gracias, e eu comparto, e sabes que ese cariño e ese aprecio é mutuo, e lembrarei sempre que a alcaldesa quixo ter a primeira reunión institucional como alcaldesa de Compostela co reitor da universidade, e eu eso pois lembro e pone un valor máis polo que representa para a universidade que para min, pero tamén desde o punto de vista persoal. E traballamos, eu penso que moi ben ao longo destes anos. Non resolvemos todos os problemas que temos en riba da mesa, que ainda deixamos para os seguintes, pero, dende logo, tuvemos sempre un ámbito de colaboración estreita e por parte do Concello, que agradecemos moitísimo, tanto no institucional como no personal. Moitísimas grazas. Ben, pois, con ocasión do Día do 8M, do Día Internacional das Mulleres, a Universidade ven distinguindo algúns dos seus servicios, actividades, etc., que conectan máis directamente con este papel. E este ano, pois, quixemos atribuirlle esta mención especial ao noso arquivo histórico universitario pola contribución a moitas cousas, pero tamén a este traballo de ir sacando a luz o compromiso de moitas mulleres coa igualdade desde eses primeiros pasos que deron na universidade. Dicía a alcaldesa, o feito de ir sacando a luz, poñendo a disposición da cidadanía pois estes perfís, estas mulleres que foron auténticas pioneiras, ten un papel fundamental, e o arquivo é unha peza esencial para facer isto. E en recoñecemento dese compromiso, tanto da institución como da persoa que o dirixe, que é Desiré Domínguez Pallas, pois decidimos darlle hoxe esta mención honorífica. Pídolle que se achegue e entregámoslle de aquí e despois dámoslle a palabra. Reitor,
delegada do Reitor para a Igualdade, Directora Xeral de Promoción da Igualdade, Alcaldesa de Santiago, compañeiros e compañeiras. Non podo estar máis agradecida deste recoñecemento institucional á labor que realizamos no Arquivo Histórico, que recollo e teño gusto e honor de recibir en nome de todas as persoas que traballamos nel. Segundo a mitoloxía oriental, existe un fío invisible que conecta aqueles que están destinados a toparse, sen importar tempo, lugar ou circunstancias. Este fío pódese estirar e contraer, pero nunca romper. Esta metáfora, que en principio ten connotacións puramente amorosas e sentimentais, permítenos, ao meu parecer, extrapolar a esencia desa conexión aos documentos, en tanto que estes testemuños escritos dun pasado que conecta co presente, para sentar as bases do futuro, e que, revisados desde o prisma da perspectiva de xénero, adquiren un valor renovado, tanto polo que contan como polo que deixan de contar. Fai xa varias décadas que se empezou a estender unha corrente de estudos dedicados a poñer o foco de atención na investigación sobre o papel da muller na historia e sobre a súa propia historia, individual ou colectiva, nun intento por recuperar do esquecemento e reconstruir esa parte do noso pasado ocultada, ignorada ou esquecida. O desenvolvemento destes estudos obrigou a repensar o método e a revisar e reinterpretar as fontes documentais e bibliográficas con outra mirada, intencionada, revisionista e crítica. Pero non deixa un exemplo destes estudos témolo na casa, a través do traballo desenvolvido pola catedrática da USC, Ofelia Rey Castelao, quen, entre outras moitas distincións, recibiu o Premio Nacional de Historia de España no ano 2022 por ofrecer unha análise actualizada na perspectiva de xénero dos procesos migratorios na Idade Moderna, ao estudar non só as causas que os producían, senón tamén as consecuencias que tiñan para as mulleres que quedaban. Pero non deixa de ser a cabeza distinguida e visible dunha cada vez máis numerosa listaxe de investigadoras e investigadores que traballan por analizar as fontes primarias con enfoque de xénero, rescatando historias e reconstruindo contextos, nun necesario exercicio de xustiza histórica. Pero tamén numerosas fontes documentais argadan por ser descubertas, interrogadas e interpretadas desde esa mesma óptica e sensibilidade. Pero é necesario que alguén desenreda a madeixa e desfaga os nós. E para iso estamos o colectivo de profesionais que traballamos nos arquivos, custodiando, organizando, describindo, digitalizando. En definitiva, poñendo a disposición para a súa consulta un valioso legado documental repleto de datos, de información e, sobre todo, de historias vitais. Para este cometido, a Universidade de Santiago conta ademais coa vantaxe de ter un arquivo histórico que alberga fondos documentais que exceden aos da propia institución e que, pola súa variedade, tipoloxía e relevancia, tórnanse fundamentais para a multitude de estudos e investigacións, convertendo nun centro único e singular en comparación con outros arquivos universitarios. Por outro lado, se descendemos a poñer o foco de atención nos propios documentos, cabe adiantar que o principal problema que se atopa quen se enfronta ás fontes primarias con esa intención revisionista é a preeminencia testemuñal da figura masculina, ben como protagonista ou ben a representación dos negocios xurídicos dunha muller que é esposa, nai, irmá, viúva, solteira ou relixiosa. Isto parece provocar a errónea impresión de que os acontecementos históricos tan só discorreron entre homes, por e para os homes, nada máis lonxe da realidade. Como veremos, o reto está na reconstrución a partir do silencio, da omisión ou de datos indirectos, pois poucos foron os testemuños en primeira persoa que nos quedan das mulleres de épocas pasadas debido á falta de liberdade e á súa reclusión á esfera doméstica, que, xunto coa ausencia de formación, a situaba nunha situación de indefensión maior e a relegaba a un segundo plano. Facendo un breve repaso da cuestión ao longo dos séculos, debemos dicir que houve mulleres da nobreza cun nivel de erudición que impresionaba os seus coetáneos, as cales estaban relacionadas estreitamente coa corte ou procedían de familias con boa posición, se ben non contaron co apoio necesario para desenvolver este saber. Ao non consideralos importantes, debemos agradecer tristemente ao azar a conservación dos escasos traballos literarios da súa autoría que lograron chegar ás nosas mans. En relación a isto, e contextualizado en Galicia, temos que mencionar a unha muller que pasou a historia neste ámbito, a Isabel de Castro e Andrade,
unha poetisa galega do século XVI, que, segundo varios estudosos da súa figura, é autora de 4 poemas, entre eles o incluído na obra Lara Ocana de Alonso de Ercilla, ao igual que un soneto escrito en galego, en 1578, constituindo esta unha das poucas pezas literarias que se conservan dos séculos escuros. Grazas a que seu pai, Marqués de Sarria e Conde de Lemos, ocupou o cargo de mordomo maior de Juana de Austria, infanta de España e princesa de Portugal, Isabel puido frecuentar o exclusivo círculo intelectual tanto da corte portuguesa como da española. Mesmo hai algún autor que a fai partícipe do Liceo ou Academia criada pola infanta Isabel Clara Eugenia, unha muller de gran valía intelectual e un gran apoio para o seu pai, Felipe II, nas tarefas de goberno. No arquivo, por desgracia, non custodiamos estes sonetos, porque son patrimonio da Biblioteca Nacional, pero quería rescatar a súa historia a través dos documentos outorgados por ela como condesa de Altamira, que si se atopan no noso fondo de protocolos notariais de Santiago. Un exemplo témolo nesta escritura de poder, que conta coa súa asinatura manuscrita. En principio, trátase dun documento máis, dos moitos que existen, que testemunhan a xestión e administración de bens levada a cabo por unha muller da nobreza. Pero podemos comprobar como detrás desa asinatura se agocha unha interesantísima biografía non suficientemente coñecida e estudada. Constitúe, polo tanto, un exemplo extraordinario dunha muller privilexiada con talento que puido desenvolver as súas inquedanzas intelectuais. En calquera caso, as mulleres pertencentes ás grandes liñaxes ou ás familias fidalgas tiveron a oportunidade de introducirse en espacios de poder típicamente masculinos e dar mostra da súa autoridade na sociedade, administrando propiedades e rendas, exercendo funcións señoriais e actuando mesmo como mecenas e filántropas. Esta oportunidade viñalles dada pola súa condición, pero tamén, e sobre todo, por 2 circunstancias. Por ser herdeiras directas, sen unha alternativa masculina para a sucesión, ou por ser viúvas de... Pois o paso a este estado civil supoñía adquirir a autonomía legal que lles estaba vedada ás mulleres casadas, que sempre precisaban a autorización previa do marido para outorgar calquera escritura ante notario, algo que seguiu persistindo, como todos ben sabemos, ata datas demasiado recentes. De feito, mesmo se facía constar esta cláusula no documento. Precisamente, se nos detemos na análise diplomática, debemos traer a colación a carta de dote de Aldara López, pola que dou os seus bens para o casamento da súa filla. A cal é de interese polo feito que de maneira reiterada ao longo do corpo do texto renuncia expresamente aos dereitos de reclamar xudicialmente ditos bens, así como os que lle asisten polo feito de ser muller. En concreto di, tal e como aparece resaltado na diapositiva, que renuncia á lei de los emperadores Beliano, Consulto Justiniano, que habla a favor de las mujeres, así como a lei do engano. Esta cláusula, procedente claramente do dereito romano, tiña a finalidade de evitar que as mulleres puxeran en perigo os seus bens, declarando nula calquera obriga económica, fianza ou aval que asumiran en nome de outra persoa, protexendo así o seu patrimonio da influencia masculina. Sen embargo, aínda que foi unha das medidas máis relevantes de protección no dereito privado antigo e medieval, o certo é que partía da premisa do infirmitas sexus, a debilidade do sexo, que aludía a inferioridade natural e a necesidade de tutela para evitar ser enganadas ou presionadas. E, ademais, como queda claramente patente neste documento, nas escrituras notariais dos séculos XVI e XVII é frecuente atopar a renuncia expresa e reiterada a este amparo legal para poder actuar xurídicamente. E como tamén queda demostrado nel, para asegurar a legalidade da escritura, tampouco a asina Aldara, sino que o fai no seu nome o clérigo como mesmo Couto, que é o beneficiario da doazón, para maior franqueza, porque non sabe asinar. Todas as testemunhas das doazón son homes tamén. Pero que acontece coas mulleres máis desfavorecidas? As que procedían de estratos sociais máis baixos ou de contornas menos adecuadas para o seu desenvolvemento persoal? Esta cuestión, en consideración á señora alcaldesa de Santiago, gustaríame ilustrala a través de 2 documentos pertencentes ao fondo documental de 2 institucións da cidade, que tamén temos en custodia, como ela ben comentou anteriormente, ao do propio Concello e ao do Hospital Real. O primeiro deles ten que ver coa documentación en relación á Casa Galera, unha institución asistencial promovida polo arcebispo Bartolomé Rajoy Losada en 1764, para servir de lugar de acollida das chamadas mulleres públicas, pero que a miúdo funcionaba tamén co terrible cometido de ser un centro de reclusión ou correccional
para aquelas outras que manifestaban unha conduta inapropiada, sendo enviadas algunhas delas polas súas propias familias ou a petición do marido cunha clara intención de, chamémola así, reeducación. Cantos casos de rebeldía contra a situación que estaban a vivir non haberá baixo ese socialmente inaceptable comportamento e atitude vital. O procedimento era moi simple. Bastaba unha denuncia ás autoridades civis ou eclesiásticas por mala conducta, por escándalo público ou simplemente por vivir só e sen medios coñecidos para ser encerrada en galera. Pois non dispoñer dun referente masculino que as tutelase era motivo suficiente para ser miradas con desconfianza. Por esta razón, desde finais do século XVIII son frecuentes os avisos sobre mulleres que vivían soas e que se publicasen bandos como este do 6 de xaneiro de 1785, nos que se prohibía expresamente esta situación, tal e como recolle a profesora Isaura Varela no seu estudio sobre as casas de Mancebía de Santiago. O segundo documento que presento para ilustrar este aspecto é un libro de expósitos do Hospital Real, no que se rexistraba o asento de ingresos de nenos orfos e a súa distribución ás amas de cría de parroquias situadas a unha distancia de uns 30 ou 40 kilómetros da inclusa. A valiosa información que recollen estes libros evidencia a existencia dunha alta porcentaxe de abandonos nos tornos de nais que se vían obrigadas a facelo para ocultar a deshonra dun nacemento ilexítimo ou a consecuencia da súa extremada pobreza, pois a miúdo eran mulleres solteiras que traballaban de criadas, costureiras ou labradoras. Nestes libros tamén aparecen reflectidos os pagos trimestrais ou anuais que recibían estas amas de cría, o cal permite, entre outros moitos estudos posibles, un análise do papel da muller rural no mundo laboral e a súa contribución, precaria, iso sí, á economía familiar. En relación a este aspecto, compre dicir que durante séculos as posibilidades laborais das mulleres cinguíanse a traballos considerados como propios do seu sexo, como este que sinalamos. De feito, no propio hospital existían outros oficios específicos, como o de parteira, enfermeira maior, enfermeira da sala de sifilíticas ou o cargo de peregrineira de mulleres. Coa revolución industrial e a proliferación de empresas que precisaban man de obra, o colectivo feminino atopou outras posibilidades laborais como aconteceu en Galicia co establecemento, entre outras, de empresas conserveiras, a partir de mediados do século XIX, e fundamentalmente nas primeiras décadas do seguinte. Un exemplo témolo no fondo da empresa conserveira José Ramón Curbera, que contén libros de contabilidade coa relación de xornais das traballadoras da fábrica, como este do ano 1934. Sen embargo, cabe engadir tamén que o acceso da muller ao mundo laboral foi problemático por variadas causas, sendo unha delas o feito de estar condicionado, ata non fai tanto tempo, ao consentimento parental ou marital. Dos moitos casos que podería traer a colación para ilustrar este tema, sirva como exemplo este escrito do ano 1902 dirixido por José Salgado ao reitor da Universidade de Santiago, no que o insta que obriga a renunciar a súa muller, Rosalía Fernández, a súa praza de mestra por ser contraria esta situación aos intereses familiares. Dado que non conseguira convencer a Rosalía, solicitaba a intercesión da máxima autoridade da ensinanza en Galicia, indicando que lle abrise expediente disciplinario por incumprimento dos seus deberes docentes, dado que lle ia prohibir sair da casa facendo uso dos seus dereitos como marido. Rosalía actúa enseguida e 3 días máis tarde comunica ao reitor o seu desexo de continuar como mestra e a súa súplica para que non tivera en consideración a referida instancia. Por fortuna, o reitor envía pertinente escrito á Xunta Local de Primeira Ensinanza de Pontedeume desestimando o causo, porque non estaba entre as súas atribucións resolver tal petición. E a que o que perturbaba a José Salgado non eran cuestións familiares, senón probablemente a autonomía económica da que gozaba a súa muller, grazas ao seu salario como mestra, por moi reducido que este fora, como de feito era. E esta historia dame pé tamén para falar, como non, da educación, ese dereito que nos chegou de maneira moi tardía, despois de moitas loitas e sacrificios e que custou desenvolver de maneira señalizada e igualitaria. Houbo que agardar nada menos que ao século XIX para que as reivindicacións para o acceso da muller a unha educación superior adquiriran carta de natureza. Até ese momento, as súas inquedanzas intelectuais estaban canalizadas a través do maxisterio, outras das saídas profesionais máis antigas, ao que se dedicaron un grande número de mulleres sen titulación ningunha ata 1858,
ano en que se crea a Escola Normal Central de Madrid, case 20 anos despois da masculina. Esta creación foi gracias á Lei de Instrucción Pública de 1857, máis coñecida como Lei Moyano, polo ministro do Fomento que a levou a cabo, e a que lle debemos tamén, dito sea de paso, a creación do Corpo Facultativo de Arquiveiros e Bibliotecarios. Os debates que se produciron nesta época para a inclusión da muller nos estudos superiores puxeron de manifesto a xemonía dun modelo educativo que pretendía consolidar o estatus de dependencia do sexo feminino. Así se evidencia claramente na correspondencia da época existente no fondo universitario, comúnmente coñecida como Ordes da Superioridade, por proceder da Dirección Xeral de Instrucción Pública, onde se ve tamén gravada en tinta a loita levada a cabo por mulleres de diversas cidades de España ao longo da segunda metade do século XIX, reclamando autorización para realizar estudos superiores e obter o título de licenciado ou doutor, algo que non se acadou de maneira efectiva, como ben sabemos, ata o ano 1910. O carácter excepcional da cuestión fixo que esta correspondencia pareza marcada de xeito diferencial co epígrafe títulos de bachiller a señoritas ou estudios hechos por señoras. A análise destes oficios revela que estamos ante unha consideración da muller que non é valorada polos seus propios méritos, por sí mesma, senón como procreadora e educadora de fillos para a sociedade, o que supón unha adecuación do clixé clásico feminino aos novos tempos. Unha muller máis instruída, sí, pero para servir mellor ao seu home e aos seus fillos. Pero estes poucos documentos seleccionados para ilustrar e fiar este discurso tan só son pingas no mar de posibilidades de investigación que ofrecen os fondos documentais do Arquivo Histórico Universitario. E unha vez chegados a este punto, gustaríame aproveitar a ocasión para recordar nun día como hoxe as dúas mulleres que me precederon na xestión destes fondos. En primeiro lugar, a Daría Vilariño Pintos, como ben sabedes, primeira muller en dirixir a Biblioteca Universitaria e de maneira conxunta ao Arquivo Histórico entre 1973 e 1985. E, por suposto, a María José Justo Martín, que dirixiu este centro, como ben sabedes, con carisma, tesón e gran implicación persoal durante case 30 anos, nos que o arquivo pódese dicir que viviu unha época dourada, ao contar por primeira vez con sede propia, dotada con recursos persoais e materiais necesarios, con financiamento específico para a adquisición de documentación e con importantes investimentos externos, fundamentalmente da Xunta de Galicia e do Consorcio de Santiago, que permitiron estar á vanguarda na atención ás persoas usuarias e desenvolver importantes proxectos de digitalización, converténdose por todo isto nun referente dentro do sistema de arquivos de Galicia. Por iso, cando asumín este legado profesional en novembro de 2019, tan só quedaba abrilo á comunidade universitaria e difundir este valioso patrimonio documental entre a cidadanía. E precisamente iniciamos estas actividades de divulgación coa celebración do Día Internacional da Muller un 5 de marzo do ano 2020, uns días antes do reconfinamento, como todos recordaremos. Non houbo dúbidas para elixir as protagonistas, tan pronto caeu nas miñas mans o libro de Narciso de Gabriel, catedrático de Historia e da Educación na Universidade da Coruña, e lin con orgullo, teño que dicilo, o seguinte. Unha tarde de 1993, concretamente a do 9 de maio, se non se trabuca o meu ordenador, estaba traballando no Arquivo Histórico Universitario de Santiago sobre os procesos disciplinarios a que foi sometido o Maxisterio galego durante a segunda metade do século XIX e os primeiros anos do XX. De súpeto, apareceu un expediente que contiña un exemplar de La Voz de Galicia, correspondente ao 22 de xuño de 1901, onde se podía ler o seguinte titular: Asunto ruidoso, un matrimonio sen home. Lin a crónica e quedei abraiado. O asunto abofé que era ruidoso para a época. Estes expedientes disciplinarios e ese recorte de periódico que apareceu integrado nun deles foron os detonantes para comenzar a tirar do fío dunha historia extraordinaria, complexa e valente, que o estimulou a iniciar un periplo de investigación que durante 15 anos o levou por arquivos de Galicia, Portugal e Arxentina, co ánimo de reconstruir a traxectoria vital de dúas mestras, Elisa Sánchez de Loriga e Marcela Gracia Ibeas. Esta ardua investigación, que fructificou no libro e na versión cinematográfica posterior de mans de Isabel Coixet,
Sacou a luz todo vivido por estas mulleres, desde que se coñeceron estudando na Escola Normal da Coruña, toda a persecución, encarceramento e repudia social que padeceron desde que tomaron a decisión de casarse un 8 de xuño de 1901, con Elisa convertida en Mario, tal e como vemos nesta fotografía. En definitiva, unha situación vital insostible que as obrigou a fuxir, primeiro a varias cidades de Portugal e finalmente a Bos Aires. Ao ano seguinte, grazas ás posibilidades que nos ofrecía a comentada riqueza documental que custodiamos no Arquivo Histórico, fomos quen de continuar coa senda de difusión iniciada a pesares das restriccións impostas pola pandemia, mediante unha exposición virtual titulada Mulleres na Historia, o seu papel sobre o papel. Tamén consideramos importante poñer o foco na relevancia da documentación xudicial para os estudos de xénero, porque constitúen un reflexo da moralidade dunha época, das súas normas sociais, amosando con nitidez as supostas desviacións das mulleres do políticamente correcto, do seu rol da sociedade, do seu papel como esposa e nai, pero tamén como culpables de delitos e como vítimas dos cometidos contra elas. Como acertadamente expresa a catedrática da Universidade de Málaga, María Dolores Ramos, os arquivos xudiciais non só falan das mulleres, senón que fan falar as mulleres mediante o seu testemunho ante o xuíz. No valioso fondo documental que custodiamos no arquivo relativo ás xurisdiccións de Santa Marta de Ortigueira, Cedeira e as Pontes de García Rodríguez, con miles de causas desde o século XVII ata mediados do século XIX, contamos con varios procesos que ilustran esta cuestión. Se ven, o máis destacable é a existencia dun tipo de causas criminais de marcado carácter feminino, as espontáneas, nas que unha muller, solteira e embarazada, se presenta ante a xustiza ordinaria de xeito espontáneo, para dar conta do seu estado, a fin de evitar denuncias, ter protección xurídica, reclamar algún dereito, pero sobre todo para paliar, na medida do posible, o rexeitamento social. E comunidade que somos de apoio á docencia e investigación, organizamos outro acto do 8M para dar visibilidade ao traballo dun dos nosos investigadores, o profesor da Universidade da Coruña, José Manuel Vázquez Lijó, que nos amosou a contribución das mulleres do mar, pescantinas, redeiras, mariscadoras, xornaleiras das fábricas de salga e de conservas, a economía familiar e marítima de Galicia, xunto ao caso singular de algunhas emprendedoras que tamén as houbo. Ao ano seguinte iniciamos o ciclo Historia de Mulleres, coa biografía extraordinaria de Antonia Ferrín Moreiras, licenciada en Química e Farmacia pola USC e en Matemáticas pola Universidade Central de Madrid, que foi a primeira doutora en Astronomía de España, coa súa tese presentada en 1963, Observacións de pasos por dúas verticais. Froito das incansables noites de estudo e análise no Observatorio Astronómico de Santiago, ao beiro dunha figura do calibre de don Ramón María Aller. Esta incansable e meritoria carreira profesional como investigadora e docente mereceu mesmo recoñecemento póstumo internacional coa recente denominación dun asteroide co seu nome e co recordo do seu legado científico perpetuado no Premio Antonia Ferrín Moreiras a mellor tese doutoral sobre astronomía nos países bálticos. Sen embargo, tal e como puxeron de manifesto os documentos que presentamos na pequena mostra documental que acompañou a ese acto, o feito de ser muller dificultou enormemente as súas aspiracións. E non existe exemplo máis claro que a declaración como deserta da Cátedra de Astronomía, que quedara vacante en 1964 tras a enfermidade de don Ramón, a pesares de terse presentado a Antonia Ela, inicialmente excluída, como sucesora natural. A Universidade de Santiago non estaba aínda madura para estimar o seu nomeamento, preferindo no seu lugar os merecementos do observatorio durante anos. Por este motivo, non podo estar máis compracida de que o recoñecemento á labor do Arquivo Histórico Universitario se realice neste contexto, tamén histórico da institución, no que contamos por primeira vez con dúas magníficas candidatas a reitoras, inicialmente 4, e ás que agradezo a súa asistencia a este acto. Con todo, teño a impresión persoal que sempre que nos toca romper algún teito de cristal debemos esforzarnos máis, demostrar máis, e por que non dicilo, renunciar a máis, sobre todo se chegar á meta é tan alta como esta. E xa para rematar este percorrido polo traballo de divulgación realizado polo Arquivo Histórico, gostaríame comentar brevemente un proxecto que nos ilusiona especialmente, porque foi unha proposta que presentamos ao Comité Executivo da Conferencia de Arquivos Universitarios de España como actividade de colaboración coa Subdirección General de Archivos Estatales do Ministerio de Cultura,
para conmemorar os 30 anos da constitución do colectivo de arquiveiras e arquiveiros universitarios, ACAU. Nace así o micrositio web Universitarias, pioneiras nas aulas, un espazo colaborativo fundamentado na posta en valor do traballo que se realiza nos arquivos, na difusión do patrimonio documental que neles se custodia e no intercambio de coñecemento, sustanciado así o noso cometido de servicio público indispensable para a sociedade. Ademais de 16 arquivos universitarios, neste proxecto participan o Centro de Información Documental de Arquivos, o CIDA, o Arquivo Xeral da Administración e o Arquivo Histórico Nacional, logrando crear ata o momento un repositorio virtual de máis de 50 biografías de mulleres que foron pioneiras en España, ben como estudantes, investigadoras ou docentes. Un auténtico recurso de consulta e investigación para toda aquela persoa interesada en coñecer a orixe e evolución dos estudios universitarios, así como as fontes documentais e bibliográficas relacionadas con estas biografías, dado que se acompañan dos documentos digitalizados e dos links para acceder ás súas publicacións. A USC conta xa co perfil de algunhas das súas pioneiras, por suposto, Manuela Barreiro, Luisa Cuesta e Jimena Fernández de la Vega, pero que iremos incrementando en número porque este micrositio web pretende ser un recurso vivo en continua actualización, que permitiu, ademais, crear interesantes lazos de colaboración entre arquivos de distintas administracións, establecer fíos de conexión e tecer historias, como a de Carmen Ibáñez, pioneira da Universidade de Castilla-La Mancha, que entre as facetas que desenvolveu traballou en innovación pedagóxica, sendo a inventora do Rigomóvil Ibáñez, un aparato ideado para ensinar nas escolas primarias de forma sinxela e intuitiva, pero sobre todo práctica, tanto música como solfexo. Resultou que este aparato, do que se conserva só un prototipo, o temos na Universidade de Santiago. Só me gustaría engadir, a modo de conclusión, que os arquivos, ao igual que o resto de institucións culturais, bibliotecas e museos, temos unha importantísima función social e unha responsabilidade para traballar en prol do coñecemento, de dar voz a quen estivo silenciada, de aportar luz onde só houbo sombras, porque sen coñecer o pasado, como nos decía antes moi ben a nosa alcaldesa, nunca poderemos valorar o presente e, en consecuencia, tampouco poderemos evitar que se retrocedan dereitos e liberdades e loitar contra a involución por moito que nos digan que a historia é cíclica. Debemos, polo tanto, fomentar a investigación facilitando co noso traballo, o das arquiveiras e arquiveiros, o acceso público á documentación e a súa preservación para as xeracións futuras, promovendo tamén actividades de divulgación que achegan ao estudantado e á cidadanía biografías extraordinarias de mulleres que se impuxeron ao seu tempo e se revelaron as súas circunstancias para abrir un camiño que poidamos percorrer as demais. E permitídeme que remate recollendo as palabras de despedida por xubilación dun compañeiro, na que nos instaba a que non esqueceramos que os arquivos somos memoria, dereitos e transparencia. E permitídeme que hoxe engadan o tributo máis e ferramentas de igualdade. Moitas grazas. Moitas grazas, Desiré, por estas verbas, por esta moi ilustrativa conferencia que nos acabas de dar, que é a mellor laudatio que podíamos ter para xustificar a mención que quixemos trasladarche con este Día da Muller deste 8 de marzo, 9 hoxe de 2026. Me parece que a forma de expoñer o que é o traballo ordinario e a actividade ordinaria que se fai dende o arquivo histórico é unha manifestación perfecta do moito que está aportando e do moito que pode ainda aportar o coñecemento do pasado, deses documentos, de toda esa traxectoria para construir este novo relato
de feminismo, de igualdade efectiva e de poñer en valor pois as nosas pioneiras tamén na universidade. Tedes un papel fundamental que xa estades cumplindo, me parece que é moi bo testemunho que acabamos de escoitar da actividade que facemos. Así que parabéns ao arquivo, parabéns que personalizamos na figura da súa directora, pero que estendemos a todo o persoal do arquivo que ven traballando nesta liña desde fai moito tempo. Estuvo acertadísima e compartímolo todos a mención que Desiré quixo facer tanto de Daría Vilariño como de María José Justo, que son as nosas referencias para o arquivo universitario. Unhas referencias que ademais teñen nomes de mulleres. E non é casualidade que en 2009 o Concello de Santiago, un 6 de marzo, por estas mismas datas, quixera distinguir en aquel momento pois o papel de María José Justo para darlle valor, poñer en valor o arquivo e difundir tamén o traballo que se facía desde o arquivo universitario. Bueno, pois hoxe recoñecemos ese pasado, recoñecemos este presente e queremos pois trasladar para toda a comunidade universitaria o valor que ten o noso arquivo e o traballo que estades facendo comprometidos con este obxectivo de facer unha universidade que cada vez sexa, como debe ser, unha universidade máis feminista. Así que parabéns e grazas polo traballo e por estas magníficas palabras que nos acabas de pronunciar neste acto. Ben, eu comparto do que todo o que se dixo aquí, moi particularmente o feito de que a universidade en este tema de conseguir a igualdade efectiva de dereitos de mulleres e homes, que iso é o feminismo, polo menos o que debemos entender como tal, pois temos, eu penso que dúas misións ou dous papéis fundamentais. Un primeiro papel como institución, como a universidade ten que loitar para que no seo da propia institución academos esa igualdade efectiva de mulleres e de homes. E temos outra misión non menos importante, e é que, na medida en que somos os responsables de formar os futuros profesionais en todos os ámbitos, pero moi particularmente no ámbito da educación, temos unha responsabilidade para conseguir que as persoas que pasan e saen da universidade saian con uns principios e uns valores claros que os convirtan a todos eles en axente para conseguir unha sociedade máis igualitaria e máis feminista tamén cara ao futuro. Ben, pois, eses dous retos témolos que seguir afrontando e está moi ben pois facer algo de historia e xa Desiré nos deu algúns apuntes do que foi a historia da muller na universidade, non? E a min permitídeme que insista un ano máis en unha data clave, ese 8 de marzo, é unha feliz coincidencia, pero ese 8 de marzo, que é o Día Internacional da Muller, temos para nós que representa tamén un día fundamental para a universidade, porque un 8 de marzo de 1910, antes de que se puñese en marcha o 8 de marzo, o movimento sindicalista e demais, que deu lugar a que se convertise no Día Internacional da Muller, antes deso, houve un 8 de marzo que representou moito para a igualdade das mulleres na universidade, porque o 8 de marzo de 1910 se publicou unha orde do Ministerio de Instrucción Pública que foi a que permitiu por primeira vez que as mulleres poideran acceder á universidade sin necesidade de autorización previa. Por facer unha historia moi breve, o século XIX, a saber, sempre pode haber algún dato que se escape, pero fala de que alrededor de 44 mulleres pasaron polas universidades en España. O 75% delas acadaron os títulos correspondentes aos seus estudos, non sen moitos padeceres en algún caso, sobre todo administrativos. Pero en unhas situacións absolutamente
digamos, difíciles. Non? En primeiro lugar, non estaba previsto o acceso da muller á universidade, entón, un dos primeiros problemas que se atoparon foi cando, despois de obter os títulos de educación secundaria, algunha accedeu á universidade e iso deu lugar a que, por unha orde tamén do século XIX, se lles permitise expedir o título a esas mulleres advertindo que ningunha máis debía acceder á universidade. Era dicir un sí, pero non. E a partir de aí, pois a cousa foise impoñendo e, en calquer caso, era un acceso que non daba dereito a acceder en igualdade de condicións, senón que era únicamente a posibilidade de realizar exames, non se podía acceder á docencia que se desenvolvía nas aulas, admitía esa posibilidade de realizar exames e sempre cunha autorización administrativa previa. Había que solicitalo e, logo desa autorización, o reitor en cada universidade pois iba ordenando como podía, de algún xeito, acceder esa muller que tiña esa autorización previa ao ensino universitario. Isto remata o 8 de marzo de 1910, cunha orde que di literalmente o seguinte: Su Majestad el Rey, que Dios guarde, se ha servido disponer que se considere derogada la citada Real Orden de 1888 y que por los jefes de los establecimientos docentes se concedan, sin necesidad de consultar a la superioridad, las inscripciones de matrícula en enseñanza oficial o no oficial solicitadas por las mujeres, siempre que se ajusten a las condiciones y reglas establecidas para cada clase y grupo de estudios. Esto é un salto absolutamente cualitativo e relevante en esta posibilidade de acceso da muller á universidade. E como galegos, eu penso que temos que sentirnos moi orgullosos porque quen está detrás desta Real Orden que firma o que era ministro, Romanones, pero quen está detrás desta Real Orden é Emilia Pardo Bazán, que uns meses antes fora nomeada secretaria de Instrucción Pública colaborando co ministro Romanones. Fruito do seu empeño, pois sale adiante esta orden que despois veu seguida de outras que foi abrindo o exercicio profesional para que non quedase só a posibilidade das mulleres de acceder aos estudos universitarios, senón tamén de acceder ao exercicio profesional derivado ao que capacitaban eses estudos. Bueno, pois foron momentos especialmente difíciles e tamén é sorprendente porque, lóxicamente, había que pensar cal era o escenario no que se desenvolvían estas circunstancias. Digo que foron especialmente difíciles incluso para algunhas auténticas pioneiras como Emilia Pardo Bazán. Emilia Pardo Bazán conseguiu ser nomeada catedrática de universidade en virtude de un réxime especial que estaba previsto precisamente na Lei Moyano, que permitía acceder á condición de catedrático sin ter os estudos universitarios para determinados estudios derivados, ou sea, relacionados co doutoramento e co terceiro ciclo. Pois, por poñer un exemplo de cal era a condición cando Emilia Pardo Bazán é nomeada catedrática de universidade en 1916. Bueno, formalmente foi nomeada catedrático de universidade e tuvo que soportar que alguén lle reprochara que como aceptaba un cargo no que nomeaban como catedrático de universidade. Estamos falando de 1916. Pero tuvo que soportar cousas, eu penso que quizás máis dolorosas. Bartolomé Cosío, ilustre membro de la Institución Libre de Enseñanza, remitiulle un escrito que lle dicía o seguinte: Mi felicitación, pues ya que a usted le gusta, abría guión y decía, yo creo que en usted es mal gusto, cerraba guión, ir a la universidad. Pero querida Emilia, déjeme usted ahora que, protegido por nuestra vieja amistad, le pregunte a usted, no siendo por el bollo, que a usted ni puede ni debe interesar, ¿no cree usted que su gloria, la verdadera, la de usted misma, la que usted se ha creado, la que nadie le puede dar ni quitar, la que el mundo le reconocerá siempre y en todas partes, sería gloria, mucho más gloria, sin consejos, ni academias, ni universidades? Detrás estaba tamén toda
a súa afán por entrar na Real Academia, que nunca o conseguiu. Este era pois o ambiente que se viviu en eses primeiros anos e que, xa digo, a partir de 1910 abre unha porta para chegar á universidade. A partir de aí, pois, todas as pioneiras, algunhas das que xa coñecemos e outras que temos que coñecer máis, precisamente inauguramos esa serie co estudio sobre Luisa Cuesta Gutiérrez, que queremos que teña continuidade con outras que foron abrindo as portas noutros ámbitos, pois empezou a andar un camiño que debe levarnos a que a participación e a igualdade de dereitos das mulleres e homes na universidade sexa unha realidade. Eu voulles dar algúns datos de cal é a situación de hoxe no que é a participación de muller na Universidade de Santiago de Compostela. Temos unha universidade cunha prevalencia claramente femenina entre o seu estudantado, máis do 60% son mulleres, 39% son homes os que están cursando estudos na universidade. Cando falamos do persoal que presta os seus servicios na universidade, no ámbito do persoal técnico de xestión, administración e servizos, temos un 58% de mulleres, un 42% de homes. Se falamos no ámbito do profesorado, a situación hoxe é de un 46% de mulleres e un 54% de homes. Poderíamos dicir que estamos achegándonos a esa liña de criterio de igualdade que dice que o sexo menos representado debe ter cando menos o 40%. Temos aínda algunha brecha dentro, porque esta presencia, sobre todo no profesorado, é desigual nas distintas categorías. Mentras nas categorías de titular, asociado permanente laboral ou axudante doutor, estamos nun 50% de mulleres ou incluso un pouco por enriba ou unha centésima por debaixo, temos aínda unha diferencia maior na categoría máis alta, na de catedráticos de universidade. Hoxe, as mulleres catedráticas de universidade representan o 36% do corpo total de catedráticos de universidade. É verdade que houbo un incremento moi notable nos últimos anos por esta promoción que houbo de titulares a catedráticos de universidade e así, pois, se no ano 2018 as catedráticas de universidade representaban o 23%, hoxe están en este 36%. E temos que seguir traballando para chegar e superar ese 40% que é o mínimo que exixe a normativa de igualdade. Pero eu penso que a igualdade efectiva de homes e mulleres na universidade, sendo unha cuestión importante a dos números, é algo que exixe algo máis que números ou porcentaxes. E hoxe temos por diante retos moi importantes, máis alá dos números. Temos como un reto particular o feito de abrir mecanismos de conciliación na vida profesional e familiar que sabemos que teñen unha especial incidencia nas mulleres. Temos que buscar como superar eso de que as mulleres siguen sendo as responsables máis directas de todo o que ten que ver con cuidados no seo familiar, que ademais se tiveron datos que o constataron dunha forma tan evidente como o feito de que en plena pandemia, mentras os investigadores homes incrementaron a súa produción, as investigadoras mulleres virona reducida e a explicación evidente é que en ese momento tan especial esa responsabilidade de cuidados que sigue recaendo principalmente ou casi exclusivamente sobre mulleres sigue sendo un elemento que non está acorde coa igualdade que todos temos que seguir buscando. Temos fendas de xénero claro en algunhas titulacións na propia universidade. Os números globais, cando descendemos e analizamos por ámbitos de coñecemento, sabemos que todo o que ten que ver co ámbito STEM, ciencias, tecnoloxías, enxeñerías, matemáticas, hai unha participación das mulleres moi inferior ao que temos en outros ámbitos. Tamén aí temos que seguir avanzando.
E temos que seguir avanzando tamén na participación, no liderado e na participación das mulleres no goberno das distintas institucións e no goberno dos distintos órganos e tamén da universidade. Como acabamos de mencionar xa, dentro de 2 días daremos un primeiro paso tamén relevante. A Universidade de Santiago tamén será pioneira para que unha muller asuma o liderado da mesma como primeira reitora dunha universidade en Galicia. É un paso moi importante que damos e detrás deses tenemos que seguir dando moitos outros máis para seguir loitando por esa igualdade efectiva de mulleres e de homes. Quero tamén aproveitar este día para trasladar algúns agradecementos que me parece que son de xustiza. Dende a Universidade queremos agradecer o papel que se ven desempeñando na Oficina de Igualdade de Xénero da nosa Universidade para loitar por esta igualdade efectiva. Permítanme que agradeza pois a quen é actualmente a delegado reitor para a igualdade, a profesora Sonia Rodríguez Buente, que agradeza tamén a quen a precedeu nesta responsabilidade, a profesora Marta Pérez Pereiro, e tamén quen estuvo antes aí durante moitos anos, Eva Aguayo, todos elas e todos os que traballaron desde a oficina, pois estiveron desempeñando unha labor na que hai que seguir empeñados porque aínda non temos acadados todos os obxectivos. Temos un terceiro plan de igualdade na universidade que está, digamos, caducado nos seus tempos. Temos que seguir facendo plans de igualdade porque aínda temos moitos outros obxectivos que lograr. E neste traballo, ademais da responsabilidade destas persoas que estiveron liderando desde a Oficina de Igualdade e coa colaboración de moitas outras do ámbito da universidade, quero tamén poñer de manifesto o papel da colaboración institucional. Sempre que dende a universidade se planteou calquer iniciativa neste ámbito, pois atopamos toda a colaboración por parte das institucións, pola Xunta de Galicia, a través dos distintos responsables. María, eu que a mí quero tamén trasladarche pois esa sensación que temos de estar sempre arroupados, de contar sempre con toda a colaboración, tamén financeira, que é moi importante para levar a cabo estas iniciativas, e aí sabemos que temos sempre unha resposta que é positiva e moi comprometida, igual dende o Concello, como institución máis próxima, tamén en moitos ámbitos vimos desenvolvendo actividades coa colaboración da administración local e iso nos dá forza. As deputacións do noso ámbito xeográfico tamén colaboran con boa parte das iniciativas que movemos neste ámbito e tamén a nivel nacional. Boa parte das nosas actividades se enmarcan no Plan nacional para esta loita pola igualdade efectiva de homes e mulleres que tanto agradecemos. Solo así é posible pois seguir levando adiante estas responsabilidades. Así que grazas ás persoas e grazas ás institucións que están pois colaborando connosco neste traballo. E pouco máis para min será o último 8 de marzo no que me toque participar como reitor da Universidade de Santiago. Foi un prazer pois traballar ao longo destes anos, facer o que estivo modestamente nas nosas mans para ir dando pasos nesta igualdade efectiva de dereitos de homes e mulleres. Permítanme dicir que algo non debemos estar facendo ben, sobre todo en como trasladamos, comunicamos ou como trasladamos ás novas xeracións este compromiso coa igualdade efectiva de mulleres e de homes. Sona como inexplicable, salían uns datos que se comentaban estes días de algunhas enquisas que se fixeron, que efectivamente entre os nosos rapaces e rapazas un 38% sí se confesaban feministas, pero había un 49,2% que dicía que o feminismo era unha ferramenta de manipulación política. Algo non estamos facendo ben. Se o feminismo é, como eu entendo, e penso que coincidiremos casi todos, igualdade
efectiva de dereitos de mulleres e de homes, eu penso, e teño para min, que, como dicía doña Emilia Pardo Bazán, só se pode ser feminista radical. Se alguén entende que feminismo é outra cousa, falamos. Pero se é igualdade efectiva de dereitos de mulleres e homes, non se lle poden poñer matices. Ou se é feminista ou non se é, pero non hai matices. Nada máis e moitas gracias. Levantamos así. No, os datos de...